Bueno. Este Pepe é moito, Ah, que son bonitos. Que lindos os burros, porque Pepe... Claro. No, claro, os burros. Tamén... no, claro, non falamos de Pepe Pepe tamén é lindo, Capelán. home. É moi boa xente. Sí, home, é moi boa xente. E sabes que? Que? Gustalle moitísimo o fútbol. Non sei o fútbol gaélico, pero o fútbol sí. Bueno, pero que o fútbol gaélico ademais é tan noso, que Tan maravilloso. noso. Claro. Sobre todo desta xente, Bueno, que nos contarán agora. porque non sei se ti algunha vez xogaches, pero eu non. Entón, pois mira, hoxe imos aprender un pouco as diferenzas que pode haber e, sobre todo, intentar animar a xente a que probe. Verdade? Por que empezamos? Por ti, Andrea? Veña. Paréceche? Hola, moi boas. Buenas. Digo que, a mellor quen estea na casa e diga, pero o fútbol gaélico, a ver, isto como é? Que diferenza hai co fútbol que estamos xa máis que habituados a ver? Bueno, pues el fútbol gaélico jugamos con las manos y con los pies y tenemos una portería en forma de H. Entonces los puntos cuentan por arriba y por abajo. Esa es la mayor diferencia que hay. Hai moita xente que practica aquí en Vigo fútbol gaélico, cada vez máis das a coñecer e apuntas a xente. Sí, en Vigo el equipo que tenemos ya son 80 jugadores y jugadoras y hay liga en Galicia. 14 equipos masculinos y 7 femeninos. Pois mira, hai boa representación, aí Vamos a falar por aquí tamén con Guillermo, non? Guillermo, sí. Que tal? Boas tardes. Buenas tardes. Mira, contanos un pouco como foi medrando aquí en Vigo, porque eu sei que sodes un club, digamos, de recente creación, non é que teñades moita historia, pero medrastes moi rapidamente. A ver, yo la parte que te puedo hablar es de la academia, que son los niños que empezaron el año pasado. Empezaron un grupo de 28 niños, creo, aproximadamente, y lo que están buscando es más niños para poder hacer una liga local y, oye, darle un poco de auge al deporte y que no solo entrenen, sino que puedan jugar torneos y pasárselo bien. 28 nenos xa son bastantes para unha academia que acaba de crearse. Y para un deporte que no conocía nadie aquí, y la mayoría de los niños yo creo que va a repetir porque están muy contentos. Pois ti como director da academia, cal dirías que é a mellor forma de potenciar este deporte para expandilo o máximo posible? Pues a ver, yo creo que vendérselo a través de que es un deporte nuevo, no necesariamente tiene que existir solo el fútbol, el baloncesto, que son los más conocidos, darle oportunidad a otras cosas y una oportunidad de conocer una cultura nueva, un país nuevo, oye, y en su día poder viajar incluso a Irlanda, echar un partido con otros chicos de su edad, que sería muy bonito. Imagines ir aí a Irlanda a xogar. Home, Pregunta por aí. No, tío, como estaba falando deles, é que estou por preguntarle a eles. Pasa. Hola, chicos. A ver, mira, Jacobo, mira para diante, así que te vexen tamén na casa. Quen foi quen te liou a ti para decir, veña, vamos xogar, empezar a aprender a xogar a fútbol gaélico? Mi padre. Sí, pero tivo que convencerte ou xa non facía falta porque a ti apetecía, che? No, me tuvo que convencer. Ah, sí? Pero claro, porque que che dixo para decir que isto de verdad que maravilla, que íbamos pasar bomba? No, empecé a jugar y él me preguntó si yo quería jugar, empecé a jugar y me gustó. E gustouche? Que foi o que máis che gustou? Veña, contame. No me gusta todo, no me gusta nada, no hai nada que... Non é nada difícil tampouco, verdade? No. Que nos estea vendo que mellor teña dúbidas de ai, é que igual me lío, non controlo moito disto. Non é difícil, verdade? Para que quen queira empezar. No. Vale, pois ben, convencido aí. Hola, Mencía. Ti que tal lle pegas aí ao fútbol gaélico? Ben. Juego. Sí. Viela. Sí, pois ti, eu aplaudo con moita forza, que sí? Que le ri. Cantos anos tes, Mencía? Ai, que vergonza. Ten que pensalo cantos anos ten. Porque, Andrea, supoño que este é o futuro tamén do fútbol gaélico feminino, que aí o temos. Sí, sí. Que ir ver xa é algo. Eso esperamos, que haya cantera y sobre todo chicas y muchas chicas, que siempre hace falta. Eso iba a decir, sempre fai falta, porque non van mal, van aí a bo ritmo apuntándose, pero se queremos falar xa da experiencia, da competición e demais, pois Iago, que nos podes contar? Bueno, eu levo bastantes anos nisto do gaélico, creo que é un deporte moi completo, a súa vez competitivo, pero bastante con moitos valores, solidario, que tamén é unha forma de crear país, de fomentar sobre todo o deporte feminino, que temos agora mesmo as rapazas da selección galega as terceiras do mundo, que non é pouca cousa. Pouco eso. No. Indo por eses aspectos, creo que é algo que ten que seguir crecendo e que vai seguir crecendo. Métome por aquí, co teu permiso, por aquí detrás. Moi boas, Tomás. Boas. Eso, que ten que seguir crecendo. Que podemos facer xa dende a vosa posición, que levas tempo competindo, para que isto medre e se dé a coñecer? Pois, non sei, creo que están facendo un bo traballo, creo que están facendo campamentos, non sei se dixeron antes agora en Vigo para dar a coñecer o deporte entre os nenos.
E iso, pouco a pouco, ir levando aos máis cativos. Bueno, xa unha vez que nos poñemos a pensar na nosa selección, na selección galega, que marchades competir, que moitas veces cando empezamos cativiños, iso é o que queren, non é o que aspiran. Ti, que xa o experimentaches, cal é esa sensación? Pois unha gran sensación. Fomos este ano a competir un mundial a Irlanda coa selección galega e moi ben. Imagino que é o que querrán facer os nenos dentro duns anos, ir viaxar, xogar ao fútbol gaélico a Irlanda e representar a nosa terra. Aí está, pois mira, Pois para que mira. vexas, estas son experiencias. Moitas A verdade é que grazas. sí, ademais, que ser punteiros, verdade, neste Terceiros do deporte, mundo, almozas. terceiras do mundo a rapazas, vos en Home. octavos de final, creo, Sí. non? Caíste este ano, Sí. pero bueno, hai que seguir adestrando, seguir mellorando e que siga apuntándose a xente ao fútbol gaélico. E traballando, porque E ademais, isto tamén é moito traballo na de tele xa canteira. demos unha retransmisión un día Ai, de sí? fútbol galego. Sí. Eu teño todos os datos deportivos están aquí. Non xa vexo xa, Todos. Houve unha retransmisión deportiva de fútbol gaélico. Boa experiencia, non? Sí, non Moi estivo, ben. non estivo nada mal, a verdade. E sabes que vamos facer? Que imos Viaxar facer? de Vigo a Pontevedra. Veña, imos ata aquí Queres? Imos ata adiante aquí cos adiante. Perdonade, peques, aquí chicos. un recunchiño. Poñémonos aquí, aquí a un aquí, recunchiño. con eles. Pois Veña pa aquí, mesmamente, veña pa aquí, ven parece comigo. vos. Porque imos xogar agora Aí coa está. maxia da televisión, verdade? Sí. Sí. Imos Pois- ir a Pontevedra porque ali está Bea Yáñez, unha das nosas Beas que tamén está convocada hoxe. Claro que sí, Bea. Boas tardes.